Bueno, a nivel de ensino, evidentemente a introducción do galego no ensino e o feito de que incluso materias se diran antes deste decreto en na lingua galega, pois evidentemente creo que favoreceu o que foi a integración da lingua no ensino, e creo que este decreto que vai a facer todo o que se avanzou, o pouco que se avanzou, que foi pouco que se avanzou nese sentido, pois este decreto que vai a tirar con todo abaixo. A mí preocupame fundamentalmente nas primeiras etapas do ensino, é dicir que hoxe en día en infantil, en primaria, que son as clases futuras, pois está, vamos, o feito de que se prime a lingua, o español, e que ademais prácticamente desapareza o galego do ensino de infantil e de primaria, pois eso vai a facer que evidentemente o futuro da lingua este moi, corra moito perigo. Pero como se saltan a lei, pois tamén habrá que mirar os resquicios que nos quedan a nós para poder intentar que isto, pois non sei, esa agresión tan bestial que está, brutal que está sendo, non? E como a lei de interpretación, pois a se interpretar da maneira que cada quen crea que é máis convinte. E creo que hai que facelo, ademais, porque creo que por conciencia, por identidade, por dignidade do povo, creo que é fundamental continuar con iso. Ao fin e ao cabo, o que ven detrás é demoledor, totalmente demoledor. Por tanto, eu creo que a única opción é a retirada do decreto. Para min é a única opción. A non ser que desde a Xustiza, desde o Tribunal Supremo, lles digan que incumplen a lei e que non é, por tanto, non poden leválo a cabo. Porque, claro, tampouco decretaron medidas cautelares, é dicir, que está aplicándose, por tanto, cando se dicte sentencia, mellor xa pasaron 3 anos e o demais está feito. Eu creo que está na rebelión social, pois na cantidad de grupos de profesorado que se declara insumiso, na cantidad de persoas e de familias que optan polo galego, é dicir, continuar na loita pola lingua, que é o que creo que e esa loita ten que, se non pode ser a nivel política, pois eu creo que na rúa e nos ámbitos nos que nos movemos, nos traballos que facemos, na vida cotiá, en todo, en reclamar, en exixir en onde vivo e de onde son e no meu país poda falar en galego e que me falen en galego. Iso é unha exigencia, se non podemos facela de maneira política, pois ten que ser colectiva e a nivel social. A rúa, tomada, agora só nos queda, estamos no fondo, ou prácticamente no fondo, por tanto, o que nos queda é subir, así sexa a pedradas, ou como sexa, pero que temos que salir disto e traballando e tirando para diante a revolución na rúa.